que está intoxicado por mercurio, ten recoñecida a intoxicación por mercurio por parte de todos os organismos e hospitales polo que tratado, pero resulta que a Seguridade Social di que este home está perfectamente para traballar. Parece a mesa dunha farmacia, pero é realmente toda a cantidad de medicamentos que este home ten que inxerir motivado pola gravísima enfermedade que ten. Un dato só, ten que tomar 1230 pastillas ao mes, facer 240 inhalacións, 15 inyeccións, 4 ampollas bebibles, 90 ampollas oculares e 60 aplicacións tópicas. Que hasta ten un aparato para poder mover un brazo. Ten un aparato, pode ensinar, e acaban de colocar un aparato para poder mover un brazo. Pero debe estar con poder. Este aparato para poder mover o brazo. Toma toda esta pila de medicamentos e ten un historial clínico que non cabe nunha maleta. O mercurio o que dá é unha desintegración en todos os tecidos blandos do corpo e os vai destruindo pouco a pouco, como se foi, o sea, empezan a aparecer síntomas na nariz, nos oídos, no fígado, no riñón, na vesícula e todas esas cosas, bueno, pues se foran quitando porque van desaparecendo como si se apodrecese. Despois, a nivel cerebral, donde están acumulados os depósitos de mercurio, unha vez que pasa a fase aguda do mercurio, non sale en sangre, sino que se quedan nos depósitos. Eses no resto do corpo. Entonces, unha vez que sale ese depósito de mercurio, cando ataca os tecidos, ou me deixa sin fala, ou sin poder andar, me deixa 3, 4, 5 días sin fala.